Eu son Branca Trigo, veño de Vigo, bueno, de Teis, máis concretamente. Son poeta, editora, bueno, fago improvisación oral tamén, regueifa, pero si dedícome un pouco á palabra, non, en distintas facetas. Eu quixen presentar unha proposta que puidese rematar no prazo da residencia, que son 12 días, entón o que estou facendo é un fanzine poético. Bueno, é unha especie de ritual colectivo, non? Acompaña unha proposta escénica ao redor da bruxería. A idea é despois leválo pois, por institutos, distintos espazos, facer un pouco como un arte ritual, non? No que o público participe, e tamén meter un pouco de simboloxía venceñada ás bruxas, poñer un pouco en valor tamén a memoria histórica. Pois viña un pouco como sen saber que esperar, a verdade, porque eu estivera neste espazo só un día, e a verdade é que me parecera xa super inspirador, pero non sabía se me iba a permitir concentrarme tanto como eu pretendía, e a verdade é que estou escribindo prácticamente todo o día, menos cando estamos pois, de conversa ou con convidadas que veñen, e creo que é unha oportunidade moi guai para fuxir un pouco non, do balbordo, sobre todo para as traballadoras artísticas, que temos que ter tropecentos traballos á vez, de dinamizar, promover, e a creación a veces queda nun segundo plano. Penso que aquí pois, sí que podemos dedicarnos a iso por completo, que é moi importante. Eu entereime polas redes sociais, ao ver o anuncio das persoas seleccionadas do ano pasado, entón tiven este rollo de jova, non me enterei a tempo, entón despois sí que estiven todo o ano atenta que saísen as convocatorias, nada, tiven que presentar un proxecto, unha biografía, unha pequena descripción do meu traballo, e creo recordar que unha carta de motivación tamén, a verdade é que foi moi sinxelo, e tamén me permitiu que se me ocorrese a idea do proxecto, que foi algo que ata ese momento non pensara, non levaba traballando o tema da monstruosidade, da bruxería moito tempo, pero non o individualizara nunha proposta así.